O entorno do faro de Corrubedo, onde comeza o camiño por terra dende o Barbanza, foi o lugar elixido para a presentación da panelización da ruta que percorre os 4 concellos da Bisbarra. Hoy ponemos los primeros carteles informativos del recorrido del Camino de Santiago Isar, que comprende es un recorrido de 115 kilómetros y que dividimos en 6 etapas. Poñer en valor un camiño que prácticamente estaba no olvido. Buscando na historia e buscando os referentes durante o tempo, nos atopamos con cerca de 200 fitos xacobeos neste camiño que nos leva dende aquí hasta Compostela. Nesta primeira fase instalaronse 6 paneis correspondentes con cada unha das 6 etapas, grazas á colaboración económica de Turismo de Galicia. Que supuxo pois un investimento, se me permite dicir o presidente da Mancomunidade, de 35.000 euros, do que Turismo de Galicia pois aportou o 65%. A sinalización deste recurso foi posible no marco da liña de actuacións que anualmente impulsamos dende a Xunta de Galicia para mellorar as distintas infraestructuras turísticas e que así todos nos coñezan. Ademais de recoller mapas coas etapas do percorrido, os paneis incluen un código QR que dirixe á web da Mancomunidade Barbanza Arousa, onde se pode atopar toda a información necesaria para os peregrinos. Nos explican este camiño, percorrido deste camiño, e ademais teñen un código QR co que se pode acceder á páxina web de Barbanza Arousa, un apartado específico do Camiño de Santiago que recolle toda a información e vai a seguir recollendo máis información que vayamos xerando a este camiño, máis accións promocionais e demais. Tamén conteñen información sobre os recursos turísticos da zona para complementar o camiño cunha completa visita aos encantos do Barbanza. Un parque natural e pode ver o que é todo o enclave da Ría de Arousa en todos e cada un deses concellos. Pode ver evidentemente unha das formas de vida que ten o que é a nosa comarca, como a carpintería de Ribeira que se van a encontrar en máis de algún lugar. E sobre todo pode encontrar tamén esa gastronomía que todos e cada un dos concellos se distinguen ademais con produtos que son reconocidos en toda Galicia.